hoxe na comarca por cuestións de traballo político ordinario. Queríamos aproveitar, convocamos esta roda de prensa para aproveitar e facer valoración de, do primeiro ano de goberno en concreto nunha área que nos parece especialmente sensible, como é o tema do emprego e de todo o que del se deriva, dos datos estadísticos sobre emprego e desemprego, e tamén sobre unha cuestión que é central, que é o tema dos polígonos industriais aqui na comarca. En concreto, acabamos de dar unha última iniciativa que se presentou no Parlamento Galego sobre o tema dos polígonos industriais na comarca, que é unha das promesas electorais tan manidas do Partido Popular fai hoxe un ano. E, casualmente, digo casualmente porque eu descoñecía o dato, coincide esta reunión tamén despois de que onte o Partido Popular tuvese unha honra de prensa aquí na comarca, na que fixeron as súas valoracións deste ano de goberno, e tamén uns días despois de que se coñecesen outra vez os datos do desemprego na comarca, uns datos que volven a ser bastante lamentables ou bastante malos nesta comarca, onde despois de un ano de goberno Feijóo temos un 8,8% máis de desemprego no conxunto da comarca de Bergantiños e na zona da Nosa Norte. E fronte a iso, día a día tamén, agora o movimento empresarial está se unindo, e iso é tremendamente bo, en demanda de, do que comentamos, de medidas que faciliten o acceso ao solo empresarial. Un ano despois o Partido Popular non responde, e nós creemos que o máis triste é que a gran medida do Partido Popular en este ano de goberno foi precisamente non facer nada no principal problema que atenaza a nosa sociedade nos tempos que corren, nun momento de crise económica foi grave,